Viva il vino spumeggiante nel bicchiere scintillante, come il riso dell'amante mi. Encantada la Espe, co viño de Ribeiro. Vai flipar. La duda ofende, ¿cómo no le va a gustar? Lo raro sería que le gustara el vino y no le gustara nuestro vino. Bueno, creo que Esperanza gústalle todo, non sei por qué, me dá a sensación de que lle gusta ben de todo. <laughs> Aquí hai donde escoller, sí. Hai moita calidad e variedad. Eu sempre pensei que o blanco era estupendo, pero resulta que o tinto tamén está boísimo. Eu penso que sí, que vaille gustar. Pa gustos se hacen colores, non é así? Hai que darlle a conocer o produto estrela da comarca. O Ribeiro é terra de viño, diso non hai dúbida. Se Esperanza quere conquistar o seu carné, deberá aprender en profundidade a historia dun dos nosos grandes caldos. Un viño con séculos de historia e gran proxección internacional. Tanta que foi o primeiro viño en viaxar a América nas viaxes de Colón. Aí o levas, Esperanza. Chin chin. Que tal? Hombre. Hola. Que tal? Moi bos días. Manuel, ¿cómo estás? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? Qué alegría, Qué estar aquí nesta adega. Fíjate tú, Encantados y esto de ya son recibirvos. Las viñas después de haber vendimiado y ahora ya están en la poda, ¿no? Sí, ahora mismo están nun momento de parada vegetativa. Sí. Pero xa preparándonos para Para outra boa para vendimia, outra boa vendimia. Outra boa Entonces, vendimia. imos a enseñarvos o que facemos nestes momentos Qué no ano. bien. Este é Nolo, xerente do complexo Casal de Armán, unha edificación do século XVIII. Nolo é un apaixonado do viño e do Ribeiro. Dende ben mozo, o mundo da uva espertou nel unha fonda curiosidade que o mantivo achegado ás vides e ás barricas. Esperanza vas ter todo un experto en viño no seu hábitat natural, a adega. O que estamos facendo ahora é preparar a cepa para a seguinte brotación, que será máis ou menos na primavera. Claro. Cando facemos viños de calidade, pois temos ahora mismo que facer un equilibrio da planta. Entonces neste momento é un momento moi importante para que ese equilibrio natural despois teña unha boa maduración. E ten que ser nunha época en concreto do ano, é dicir, por Sí, exemplo, agora estamos non, co frío. Ten que ser nun día de que non sea de moita chuvia, que si pode ser soleado, eso xa é pedirlle peras ao olmo aquí en Galicia, pero si pode <laughs> ser un día que non haya moita chuvia, porque darvos conta que estamos cortando esas cepas e non convén o exceso de humidade. Cantos anos pode ter unha Bueno, Unha vide estas? realmente ahora esta Estas poden son ter novas. unhas, no, uns 25. A tantos, sí, 25? 20, 25 anos, depende de si vedes, se identifican ben polo grosor das cepas. Esperanza penso que descubriu a orixe dun bo viño. No porque tenga yo ningún interés personal, pero sí creo que es interesantísimo porque en España tenemos, a mi juicio, los mejores vinos del mundo. Temos a suerte que por donde estamos situados dase moi ben casi todas as uvas de Galicia. Ah, sí? Temos un clima que hoxe, desgraciadamente, non o podedes pero, comprobar. Pero non Pero chove, por lo menos non llueve. Claro, claro. Pero vos aseguro que é unha zona fantástica para varias uvas importantes galegas. Qué bueno. A máis importante ¿Cuál es la para más nós, conocida? A treixadura. A que A te tes... treixadura. <laughs> Treixadura. Esto es lo que le gusta a Silvia. Ay, Ha dicho bueno, que sois bueno. los mejores Perfecto. vinos Para que mí, ella conoce. sí. Pero es que Silvia sabe muchísimo de vinos y no solo de vinos blancos gallegos, de todos los vinos españoles. Sí que podo decir que sei o que me gusta. Máis ou menos en setembro, cando está a uva madura, pois temos que facer a recollida da uva. Sí. E facer as labores co máximo respeto posible dentro da adega para respetar o traballo de todos os nosos compañeros que estuveron todos os anos loitando para que esa uva este en magníficas condicións. Así que imos un momentiño hasta a adega. ¿Cuánto tiempo tiene que estar aquí desde que se recoge la uva? Mira, máis ou menos vendimamos en septiembre. En septiembre. Pasamos pois a fermentación do viño, donde se produce ese magnífico, increíble proceso que pasa de zumo a viño. O caldo. E despois pois temos que pasar pois varios meses donde as adegas que buscamos viños de calidade procuramos que o viño este en repouso, que este facendo tamén un certo traballo durante todo o ano de traballo sobre lías. Entonces, ahora mismo estamos nesa fase. Por aquí sale. Sí, ahora si vos queredes podemos A ver, pa déixame coller un pouquiño de Collemos aí unhas copas. Por exemplo, este que é de treixadura. Sí. Poco, ¿eh? Estoy en ayunas. Bueno, este viño todavía non está... Xa te está turbio, claro. Sí, todavía ten esa turbidez porque este viño todavía se está a facer, pero seguramente os aromas... Porque este es de este año. Sí, este é deste O sea, ano, pero todavía non está lo has preparado. metido aquí, por ejemplo, en Pues son viños noviembre o novos, por ¿no? ahí. ¿Cuándo lo has metido aquí? En septiembre foi cando empezou Ya, eso ya lo he oído. Luego tienes que hacer otras cosas Efectivamente, y esto despois habrá venido aquí en noviembre, vanse más facendo o menos. trasegas, ¿No? trasegas dun depósito a outro e todavía ten certa Bueno, turbidez. Silvia. Pola túa Por tu galeguidade. vino favorito. Ah, sí, ¿eh? sí, ademais A de mí por verdade. el vino gallego. Ribeiro, en Sobre Ribeiro. todo neste caso cheiralo, máis que probalo. Sí. Podedes probar tamén un pouquiño, pero todavía non está É o que viño ten feito, un pero ten un aroma de froita moi delicada, moi elegante. Estaba un poco todavía turbia, pero a mí me pareció que estaba ya bueno el vino. Ella es enóloga, ¿eh? Yo no. Non vou ser enóloga, non son nada, para nada. Gústame un bo viño, e este é un bo viño. A verdade é que lle falta, pero interesante. o que dis... A mí no me parece que le falte nada. Está estupendo. Xa se podría probar. Está estupendísimo. Para bendecir. Imos a probar o viño, se vos parece. O redondiño. O que está xa redondiño, que está xa con botella, que te xa leva un tempiño. Que redondillo? Que es eso? Redondiño que xa está perfecto, que está Que o viño con... Ah, que está Claro, terminado. Xa aí está terminado. aí Como está. cando un queixo tes que afinar, pois neste eso é. caso o viño tamén necesita... Os queixos tienes que afinar. Os queixos tamén ten unha, bueno, os xamóns ou calquer produto Que tienes que esperar, que tes ¿no? que esperar un pouquiño No, de el tempo. jamón, sí Tamén, de, pois en el caso del vino temos que esperar un pouco. Bueno, pois sí, Vale, imos vale. xa. Eu Imos teño a probar unha fame o viño. xa, Vamos ¿cómo has dicho que es? Con moderación. ¿Cómo se Que dice? esté redondo. Redondiño. Redondiño. Redondiño, redondiño. Redondiño. Bueno, Que pues esté muy bien, redondiño. Sí. Nolo, aquí estamos, co fillo. No tío o pai, aquí están Sí, os fillos. Aquí están os dous viños máis, digamos, significativos da Blanco e tinto, da adega. ¿no? Blanco e tinto. O Ribeiro é a denominación de orixe máis antiga de Galiza. Es una de las más antiguas de España, si no la más. Antes de que houbera denominacións de orixe, xa había unhas ordenanzas en Ribadavia do 1500 e pico, donde xa aparecía a regulación do viño de Ribadavia, porque se estaba, coa fama que adquirira, se estaba intentando facer dunha forma fraudulenta. Así que Fíxate. imaxinádevos, unha das zonas reguladoras máis importantes, xa non de España, senón do mundo. ¿Y en estas botellas están mezcladas las tres variedades? En esta botella, este que é a de blanco, están variedades Treixadura, Godello e Albariño. E no tinto fai o brancellao, o caíño e o sousón. Esas tres variedades, tanto nun como noutro, están buscadas polos nosos antepasados. Esa viticultura de tantos anos non pode E son facer. autóctonas desta zona. Principalmente son autóctonas e moi adaptadas Moi ben. nesta zona, non? Sobre todo a Treixadura, que, como vos decía antes, a máis importante. E son viños que paga a pena probalos, porque unha vez que os probas non queres dar marcha atrás, non? Este viño tomou o Papa cando veu aquí a Galicia. Ah, sí? Sí, en Santiago de Benedicto. Compostela. Sí, no? O El anterior, Juan Pablo, no, Juan Pablo, sí, Ah, sí. Juan Pablo. Yo Así estuve. que xa temos unos cuantos anos de historia. Y creo que decía ayer que convendría que viniéramos todos los españoles a visitar una ciudad como Ribadavia, que ha tenido esa importancia que, bueno, yo creo que se nota en los edificios, en los escudos impresionantes que hay en las casas. Y parece ser que todo era debido al bienestar y a la riqueza que proporcionaba el vino, ya desde hace muchísimos, muchísimos años. Este añada 2024. Veña. O que estuvemos probando na adega era a añada 2025. Mira, fíxate, xa a transparencia, eh? Esperanza. Sí, Oh. ya no está nada Oh, de turbio. e a cor tamén máis dorado, máis... Oh. Creo que Silvia decía que es el mejor vino, el que más le gusta a ella, el de esa bodega. Yo no sé cómo serán los demás, que creo que son también muy buenos, pero este era verdaderamente extraordinario. É redondiño. <laughs> Redondiño por É vosotros, redondiño. ¿eh? Bueno, por la por nós. enóloga y redondiño. Ai, pola enóloga. Redondiño, sí. <laughs> Ese probamos. Non, pero ademais hai que mandar sempre unha mensaxe de consumo responsable, eh, por favor. Sí. Menores, ningunha gota.